Boas a todos e a todas, e benvidas a un novo programa de Lingua, Cámara, Acción. Hoxe falaremos das atribucións da Secretaría Xeral de Política Lingüística canto á coordinación dos equipos de dinamización da lingua galega dos centros de educación non universitaria dependentes da Consellería de Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Estes equipos realizan importantes tarefas normalizadoras, tanto dentro do espazo escolar como na relación deste coa súa contorna. Un dos obxectivos principais da Secretaría Xeral no seu labor coordinador é impulsar a difusión e o coñecemento público das actividades que desenvolven os equipos. En isto, xoga un importante papel tanto a coordinadora central como os coordinadores provinciais destes equipos de dinamización da lingua galega que actúan como enlaces entre a Secretaría Xeral de Política Lingüística e os centros educativos. Falaremos con tres das coordinadoras para que nos conten en que consiste o día a día da súa actividade, no que cómpre destacar a planificación e desenvolvemento de seminarios, encontros, xornadas e actividades de formación, o deseño, a coordinación e a supervisión de materiais, de ferramentas e de recursos para a dinamización lingüística, a promoción do intercambio de experiencias normalizadoras e a coordinación co personal técnico da Secretaría Xeral de Política Lingüística na planificación e na execución dos programas de dinamización lingüística do Departamento dirixido ás franxas de idades máis novas. A xeración dos axóuxeres, as festas, encontros e obradoiros dos axóuxeres e boca aberta. A estas tarefas hai que engadirlles a organización do concurso exposición das letras galegas e dos premios de innovación en dinamización lingüística. Agora, imos ver unha reportaxe sobre a xornada formativa prevista dentro da convocatoria destes premios de innovación e dinamización lingüística e asistiremos tamén a unha xuntanza de traballo das coordinadoras provinciais de Pontevedra e da Coruña, Concepción Díaz Candán e Pura Galán Boutureira, coa coordinadora xeral Xulia Marqués Balea na sede da Secretaría Xeral de Política Lingüística para a revisión dos materiais pro web dos equipos de dinamización da lingua galega. Vexamos! Eu son Xoán Rivas, son o director xeral en Política Lingüística. Vou estar hoxe aquí pois, un pouco como representante, entre comiñas, institucional da Consellería, non? Representando un pouco a Secretaría Xeral, mas tamén a Dirección Xeral de Educación e Formación Profesional. En vida, a todas as que estades aquí, tanto aos que representades, digamos, que os centros que foron premiados, como aquel outros que participastes, mal, e non os terdes premio. Non? En segundo lugar, quería vos dar unhas palabras de especial recoñecemento, parabéns, en definitiva, aos centros premiados, non? Tanto os dous centros de infantil, o Aguiño de Ribeira e o de Quintela en Moaña, como os de secundaria, o centro de Burela, o de Perdouro e o de Rodeira en Cangas, máis o centro rural agrupado de Tui, que é o Mestra Clara Torres. Non? Simplemente isto, vou compartir con vos a xornada, espero que nos sexa de proveito a todos.
Secretaría Xeral de Política Lingüística ten entre unha das súas atribucións a de coordinar os equipos de dinamización da lingua galega. E con esta finalidade ten establecida unha coordinación xeral, unha coordinación técnica central que se exerce dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística e que eu exerzo dende o pasado 1 de setembro. E nas xefaturas territoriais de educación están 4 persoas, Pura Galán na Coruña, Xosé Luís Ansemil en Lugo, Manuela Maseda en Ourense e Conchi Galán en Pontevedra, que levan a cabo nas xefaturas territoriais de educación este labor. A entrada en vigor do decreto 79/2010 do 20 de maio para o plurilingüismo no ensino no Universitario de Galicia trouxo consigo un cambio de denominación dos antigos equipos de normalización lingüística que pasan a denominarse agora, en virtude do seu artigo 15, equipos de dinamización da lingua galega. Esta normativa outórgalles un papel fundamental no que toca o deseño, na posta en práctica e na execución dos programas de promoción da lingua. Ofrece apoio técnico e recursos materiais pedagóxicos para levar a cabo estes plans de fomento. Dende a Coordinación Técnica Central, promóvese tamén accións de tipo formativo destinadas aos membros dos equipos de dinamización da lingua galega. Este ano xa vai pola 6ª edición, xa conta cunha certa tradición dentro do que é o desenvolvemento de cursos específicos. Desenvolvense 7 cidades, en quendas de 4 e de 3 cursos. Fórmanse aproximadamente uns 40 persoas por curso, de maneira que se ofrece formación pues, aproximadamente unhas 280 persoas. Estes seminarios, o que quere ser, é un punto de referencia para a divulgación de estrategias, de ferramentas e de recursos aos que poden acceder os equipos e os seus membros, e aparte de ser un espacio tamén de divulgación para as experiencias e un espazo formativo no que aparece moitas veces formación adicional de clase magistral. Ademais, prevense outro tipo de actuacións dende a Coordinación Técnica Central que inclúen, por exemplo, accións específicas da propia Secretaría, como é o concurso exposición para as letras galegas que cada ano se celebra, e con motivo deste día prevese pois, o concurso dunha exposición guía que inclúe 15 cartéis ou unhas guías didácticas para primaria e para secundaria e que versan sobre o autor, sobre a súa época, sobre a lingua que utilizaba e a situación sociolingüística da etapa do autor homenaxeado. O que toca a actuación dos premios de innovación en dinamización lingüística son os premios que se convocan conxuntamente coa Dirección Xeral de Educación, FP e Innovación Educativa que premian aqueles proxectos educativos innovadores que teñen a lingua galega e a cultura como protagonistas esenciais e que teñen como finalidade mellorar a competencia comunicativa do alumnado. Este ano outorgáronse 5 premios considerados excelentes, 3 para primaria e 2 para secundaria. Os equipos con distintas denominacións comezan a funcionar no curso 90-91 para fomentar o uso da lingua galega no ámbito escolar. Este era un obxectivo que aparecía xa expresado na Lei de Normalización Lingüística do ano 1983, e posteriormente, no ano 2004, e no Plan Xeral de Normalización Lingüística, incídese novamente nesta idea de que o ensino é un dos campos primordiais de actuación para revalorizar a lingua. Neste marco, xorden unha serie de medidas para mellorar a coordinación dos equipos, para homoxenizar actuacións, para optimizar recursos, e así xorde a figura do coordinador ou coordinadora provincial. Os coordinadores estamos integrados nos gabinetes de normalización lingüística de cada unha das provincias e dependemos funcionalmente da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Nestes 20 anos as accións dos equipos foron variando, foron evolucionando conforme foi evolucionando tamén a sociedade. Actualmente a planificación é moito máis explícita. Os equipos teñen que incluir no seu proxecto un estudo sociolingüístico do centro e máis da súa contorna, tamén unha análise lingüística da situación do profesorado e máis do alumnado,
e a partir de aí establecer uns criterios, unhas estrategias e detallar unhas actividades que sexan as máis axeitadas para conseguilos. As liñas de actuación veñen determinadas logo pola especificidade de cada un dos centros e pola outra tamén polos límites que ás veces teñen e as dificultades para implicar a maioría do profesorado, o personal non docente ou as familias, de tal maneira que o traballo recae basicamente no coordinador e máis nos integrantes do equipo de dinamización da lingua galega. Aínda así, as actividades son moitas. Ademais das actividades que citei anteriormente, que se seguen desenvolvendo, de asesoramento lingüístico, de celebración de festas anuais, do Día das Letras Galegas, temos actividades pois máis novidosas, non? Representacións teatrais, dramatizacións, actuacións musicais que se fan nos festivais, charlas de artistas, de escritores, certames e concursos de todo tipo, exposicións. Temos nos últimos anos unha actividade moito máis novidosa que é dos contacontos. Contacontos por parte de profesionais, de contadores de contos, pero tamén contadores de contos que son os propios alumnos, os alumnos máis vellos, que lles contan contos aos máis novos. Isto resulta moi enriquecedor porque non só é unha actividade que fomenta a oralidade, senón tamén é unha actividade que supón pois unha recuperación da tradición oral dos nosos maiores. Os contacontos son unha actividade moi presente nos centros de primaria. Os centros de secundaria apostan cada vez máis por actividades en formato audiovisual, porque é moi atractivo, non, para a mocidade. Compre destacar neste sentido actividades como poden ser a grabación de curtametraxes, de documentais, vídeos musicais, anuncios publicitarios, mesmo actividades de dobraxe, a realización de programas de radio e televisión do propio centro e incluso tamén colaboracións con radios e televisións locais. Son moitos os centros que fomentan o uso do galego a través das TICs, tanto en centros de primaria como en centros de secundaria. Normalmente inciden en dous aspectos. Por unha banda, o fomento do uso do galego creando pois webs, bitácoras, e por outra banda recompilando todo tipo de material, como poden ser traductores, correctores ou mesmo moitas ferramentas informáticas moi útiles para elaborar recursos. É significativo ademais que xa son moitos os centros que editan a súa revista en formato electrónico. Foi moi importante tamén o seminario de formación que o ano pasado organizou a Secretaría Xeral de Política Lingüística precisamente sobre o uso das TICs, porque favoreceu que se iniciasen en moitos centros moitas destas actuacións que teñen que ver coas TICs. É especialmente importante porque ofrece unha imaxe moito máis actual, moito máis moderna, máis vanguardista do galego. Ademais destas actividades que restrinxen o seu ámbito de uso ao propio centro, hai algúns centros que pretenden sumar actuacións con outros centros da súa contorna, promovendo intercambios lingüísticos, que é unha actividade que nos últimos anos tamén está sendo moi ben acollida. Intercambios lingüísticos que poden ser por correo electrónico, poden ser presenciais, poden ser con centros próximos, poden ser tamén con centros de distinto ámbito xeográfico, de distinta provincia, e incluso con centros galegos no estranxeiro. Os equipos máis dinámicos pois apostan porque as súas actuacións vayan máis alá do que o ámbito do ensino. E queren que todo o seu traballo se reflicta na súa contorna. Estas actuacións son moi ambiciosas e moitas veces requiren de máis dun curso escolar para a súa execución. E desde logo que está claro é que cada vez os equipos ofrecen unha diversidade de actividades máis ampla, actividades máis novidosas e tamén máis orixinais. Pero hai que recoñecer que aínda moitos centros, moitos equipos presentan proxectos con moitas deficiencias, polo tanto deben mellorar as súas estrategias, as súas liñas de actuación e propor actividades pois verdadeiramente dinamizadoras. En iso estamos nós.
a función xeral e básica dos coordinadores provinciais é a de asesorar, dinamizar e coordinar os equipos de dinamización dos centros de ensino non universitarios. Nos levamos a cabo este traballo dende dous espazos, por unha banda dende o gabinete e por outra banda nos propios centros, cando efectuamos as nosas visitas. O traballo de gabinete, o que facemos ali, é xestionar actuacións de tipo xeral. Procuramos dar resposta a todas aquelas dúbidas, cuestións e demais que nos poden formular dende os centros. Relativas a concursos, relativas a materiais. Últimamente pídennos moito materiais para a integración de alumnado inmigrante que estean en galego, adecuados á idade e demais. E tamén, sobre todo, cuestións relativas á xustificación de facturas, etc. Por outra banda, como xa dixen, están as visitas aos centros. Os criterios que manexamos para visitar uns centros ou outros van en función da avaliación inicial que facemos cando lemos as memorias do curso anterior aqueles centros que tiveron dificultades desenvolvendo o seu proxecto, que ateparon moitos problemas e demais, tamén na puntuación que obtiveron no parcial de calidade do proxecto de fomento de uso do galego e tamén miramos pois, que centros foron visitados ou non en cursos anteriores. Outra das nosas funcións é a de xestionar, coordinar, configurar estrategias de tipo xeral nosos coordinadores e cos técnicos da Secretaría Xeral. Reunímonos cada 15 días. Entón, aí deseñamos un pouco liñas de traballo xerais, non? Os coordinadores adoitamos levar material. Os centros envíanos os materiais que crean. Nos o que facemos é recompilar ese material, organizalo e clasificalo. Logo, cando nos reunimos, propoñémolo. Unha comisión de 5 persoas decide que materiais se colgan ou non. Outra das funcións que temos os coordinadores provinciais é o de formar parte e colaborar nos seminarios de dinamización que hai todos os cursos. A Secretaría Xeral de Política Lingüística convoca uns seminarios de dinamización que teñen como finalidade ampliar a formación dos coordinadores dos equipos. Son seminarios que pretenden combinar un pouco teoría con práctica, non? Entón, na práctica é onde entramos nós, os coordinadores provinciais, porque nos encargámonos de buscar experiencias de centros para que eles as vayan a compartir cos compañeiros. Este curso, Seminarios de Dinamización, van tratar sobre, ímolo desvelar en primicia, sobre a xestión da oralidade nas aulas, os intercambios lingüísticos e a relación do alumnado coa terceira idade. Que fixemos os coordinadores? Pois pescudamos en todos os proxectos que actividades máis interesantes había relacionadas con estes temas e logo estes coordinadores e outros membros do seu equipo van ir a compartir estas iniciativas cos compañeiros. Unha tarefa que nos ocupa prácticamente todo o curso é a xestión dos proxectos de fomento de uso do galego. A Secretaría convoca a todos os cursos unhas axudas para a dinamización nos centros de ensino, tanto públicos como privados. Os centros que queiran participar teñen que presentar un proxecto. Entón, nos o que facemos é ler eses proxectos, resumilos e pasar todo aquilo de interese ás nosas bases de datos. Unha vez temos realizado este traballo, pasamos á avaliación dos proxectos formando parte dunha comisión de 5 persoas para que todo sexa moito máis equitativo. Os centros teñen que desenvolver na medida do posible ese proxecto e ao final de curso entregar unha memoria xustificativa relativa a facturas, custo de actividades e demais e logo outra memoria descritiva e gráfica, que aí é onde entramos nós. Temos que cotexar a memoria co proxecto. Isto temos que dicir que non é pechado. Sempre se poden cambiar unhas actividades por outras e se está debidamente xustificado non hai ningún tipo de problema. E, por último, axudamos tamén a divulgar determinadas iniciativas da Secretaría Xeral como o programa Boca Aberta, como o concurso de Nadal, Letras Galegas e demais. Como en calquera empresa ou organización, é preciso descargar as actividades de coordinación nunha ou en varias persoas que poidan analizar os proxectos cunha visión xeral e que coordinen as relacións entre todas as institucións implicadas. Iso é o que sucede cos coordinadores dos equipos de dinamización da lingua galega. Co traballo destes coordinadores, melloran os materiais e as actividades, non só porque todos os centros reciben as informacións necesarias,
senón porque poden darles información sobre outros proxectos similares aos que están traballando e facilitarlle a tarefa a cada equipo. Moitas grazas por estardes aí e ata outro programa de Lingua, Cámara, Acción.